agradecervos a todos la cobertura de este acto reivindicativo y de sensibilización. Sensibilización que eleva tres sentidos o tres objetivos claros do por qué decidimos facer isto hoxe. O primeiro é sensibilizar a pata máis importante neste proceso, que non cabe duda que é a distribución. A gran distribución que está utilizando como produto reclamo ou as leitugas neste caso, e que está facendo o que fixo durante estes últimos 15 días, generar unha preocupación, unha forte preocupación no sector, fruto da baixada no precio que se estuvo pagando. Producir unha leituga no noso país está o coste de en torno aos 20 céntimos unidade. Se estaba pagando apenas na reducción que se producía nestes últimos 15 días, apenas 25 céntimos aos produtores de leituga deste país. Fruto fundamentalmente da actitude de dos cadenas de distribución importante, Mercadona e Gadis, que tamén temos que decir que, así como denunciamos esas prácticas abusivas sobre os produtores e o que supón para eles na súa parte de ingresos económicos, de economía, temos que decir que a día de hoxe empezaron a subir o precio de venta pública das leitugas que se producen no noso país. Por lo tanto, en ese sentido de algo empezou a servir este acto reivindicativo de sensibilización e, desde logo, que lle pedimos que teña en conta a situación e, sobre todo, que teña e que faga un marcaxe, un etiquetado do produto que diferencie claramente os produtos que se producen no noso país, en Galicia, dos outros que veñen importados de outros lugares, tanto de Portugal como de Bélxica, por exemplo, pero fundamentalmente de Marruecos. É dicir, non é nin a mesma calidad, non cumpren os estándares de calidade, nin cumpren os estándares que marcan ou que están seguindo os produtores de leitugas deste país. Un produtor de leitugas, para que no lineal de distribución estén as leitugas, se levanta as 5 da mañá, corta as leitugas e as leva a distribución. O consumidor, cando adquire esa lechuga, adquire un producto fresco e que cumpre todos os estándares sanitarios vegetales que hai marcados neste país. Desconocemos o que entra de outros países do ámbito europeo, pero desconocemos todavía máis o que están facendo coas leitugas tanto en Marruecos como en Portugal. Por lo tanto, o que denunciamos en primeiro lugar é que ten que haber unha diferenciación clara no etiquetado do produto para que o consumidor sepa o que está sucedendo. Xusto antes da pandemia, recordaredes todos que estábamos a facer unha campaña de precios xustos, solicitando precios xustos para os nosos produtos. Se interrumpiu esa campaña e se interrumpe fruto de que o sector productor se volcou na producción, en producir, en ter a distribución chea dos produtos, de dar un servicio de primeira necesidade a toda a población, e aproveita, e é curioso que a distribución aproveite esta situación para baixar novamente os precios. Por lo tanto, o primeiro objetivo é sensibilizar a distribución de que, obviamente, ese tipo de comportamentos, non só coas leitugas, sino cos produtos galegos, non parece normal que un kilo de pataques de Francia hoxe este en unha cadena de distribución a un 29 euros o kilo e que unha pataca producida en Galicia, cumplindo todos os estándares de calidade, este a 0,59. Non se entende esa discriminación negativa cara aos produtores do noso país e, polo tanto, hoxe o que ponemos encima da mesa é a denuncia de que hai que parar dunha vez con todas con ese tipo de prácticas. En segundo lugar, queremos sensibilizar a Xunta de Galicia. Fruto, podedes comprobar cal é a importancia, a medida da importancia que lle dá a Xunta de Galicia nestes momentos a un sector que aglutina 1000 explotacións no noso país, que ten sin actualizar os datos de número de produtores. Non existe un observatorio no noso país para saber cales son exactamente os costes de producción e que se cumpla a lei de cadena alimentaria no sentido que non se lle pode pagar a un produtor por debaixo dos costes de producción. Se visitades a página web da Xunta de Galicia, hai máis de 10 anos que non se actualizan os datos, que non se poñen en valor nin os produtos do noso país, nin os produtos de Galicia, nin se teñen en conta todas estas consideracións. E a terceira cuestión, sensibilizar a opinión pública da diferencia que hai entre mercar un produto do noso país, un produto que, como os decía antes, cumple todos esos estándares, e o mercar unha leituga cultivada lonxe daqui, que obviamente nin se corta no mesmo día, nin se produce con os mesmos niveles de calidade que os produtos do noso país. E quero denunciar, ademais, que sepade que, fruto desa presión que desde a distribución se está generando sobre os produtores, é difícil que podades encontrar un produtor de horta que denuncie este tipo de prácticas por parte da gran distribución. Por lo tanto, que vamos instar a partir de hoxe
Primeiro, solicitar unha reunión ca distribución deste país para evitar que se sigan utilizando este tipo de prácticas abusivas de reducción de precio cara ao produtor. En segundo lugar, instar a Xunta de Galicia para que, de unha vez por todas, se tome en serio, marquen os objetivos con este sector. E en terceiro lugar, hoxe o que comezou foi unha campaña de sensibilización á opinión pública para que poda distinguir perfectamente os produtos e que para que poda mercar con garantías e, sobre todo, para axudar os produtores deste país e evitar que siga a masacre de desaparición de explotacións, en este caso, hortícolas do noso país. Moitas gracias.